Alumnos de primeiro, segundo e terceiro da ESO do IES Valdoasma participarán o vindeiro martes nun obradoiro sobre a convivencia e a igualdade, dous valores que tentarán transmitir dun xeito lúdico a través dun contacontos a compañía Edubia, unha actividade que organiza o Concello de Carballedo en colaboración coa Consellería de Educación e que se engloba dentro do programa Letras Vivas da Biblioteca Municipal. Este vai a ser un contacontos que se vai a realizar no IES Valdoasma, en Chantada, para os alumnos de primeiro, segundo e terceiro da ESO, no cal pois están tanto os de Carballedo como os de Chantada. Un pouco o que van a facer nesta actividade pois é a través de contos adaptados a esa idade, por suposto, para nenos entre 13 e 15 anos, pois o que van é a traballar diferentes aspectos da convivencia en igualdade, como son a corresponsabilidade, como son o trato igual entre homes e mulleres, a corresponsabilidade de tarefas, etc. Pero non é a única actividade que o Concello de Carballedo organizou en centros escolares a través de programas ofertados dende diferentes institucións, como é Todos a Xogar, que se está levando a cabo todos os xoves do mes de abril no CIP Xosé Luís Taboada. Mañá levarase a cabo a segunda xornada deste programa para o fomento do deporte subvencionado pola Deputación de Lugo a través da Fundación Balogal. Serán os alumnos de primeiro, segundo e terceiro de primaria os que participen do mesmo. Os de cuarto, quinto e sexto farán o vindeiro xoves 26 xornada coa que se rematará este programa.